falar de Madrid. A Comunidade de Madrid é a capital de España e está no centro da península. Agora imos decirvos o clima. O mes máis frío de 6 graus, de media 14,5 e 15 graus. Agora imos falar da humidade. O seu valor anual é de 59%. Este ano o día que máis choveu foi 21 de setembro. A velocidade media do vento é de 41,70 km/h. A súa presión atmosférica é de 800 hectopascais. Agora vamos falar do prato típico de Madrid, o cocido madrileño. Os ingredientes son 300 gramos de garbanzos, morcillo 400 gramos, 200 gramos de tocino, 20 osas de terreiro. Por outro lado, os traxes típicos de Madrid se chama chulapo. O chulapo se creou a finais do século XIX e comezos do XX. Agora imos falar dos monumentos de Madrid. O Santiago Bernabéu, onde juega el Real Madrid Fútbol Club. O Santiago Bernabéu se encontra en Chamartín, Madrid. Se construyó en 1994. A Porta de Alcalá, 22 de xullo, é unha das 5 portas reais. Atópase situada no centro da rotonda Imperios. Agora imos falar das plantas. Xeranio do Paular é unha planta herbácea. As súas follas son lobuladas, ten 5 pétalos rosados. É unha planta que se encontra en perigo de extinción. Quedan poucas exemplares. Xunco lanoso é unha planta herbácea de 20-60 centímetros. As flores son pouco vistosas. Está coberta de pelos cortos e plateados. Trébol de auga herbácea, perenne acuática submerxida con talos grosos cubertos por follas foliadas emerxidas, ten flores rosadas e blancas. É a especie máis escasa de Madrid. Imos falar dos animais. Longitude 76-84 centímetros. O plumaxe adulto é moi escuro, con muchos lobados inmaduros. Se distinguen por presentar unha das manchas nas ás e a carga que termina blanda e escura. Lince ibérico, peso macho, 12-14 kg, femia, 9-10 kg. Se identifica por pelaxe de manchas oscuras, as orellas terminadas en nuns pincéis ou cola corta e grandes patillas que se desarrollan coa idade. Ascensor alpino, 18,5 centímetros. Cabeza e pecho grises, cara de liallo distintivos. Muncho de vermellos nas ás e el resto a pardo. Hasta aquí chegou a nosa investigación! Bos días, imos falar... Sí. Corten. No, León. Corten. A letra que? Por outro lado, A ver. Ese é o último. Que yo tengo aquí. Agora imos falar das plantas. e eu tamén tengo agora imos falar dos platos. Sí. Pero se empieza eu. Si te toca a ti. Primero pues, pero vas tú. A ver. Un poquito más de ánimo. Preparados.